Máis dun cento de corredores dos equipos máis importantes a nivel autonómico e nacional daránse cita na segunda edición do Challenge Volta ao Barbanza Orixe. Unha proba deportiva que vai aglutinar os equipos máis importantes do calendario autonómico e do calendario nacional para disputar este fin de semana a proba da Challenge a orixen do Barbanza. Veñen equipos de Galicia, Cantabria, León, Asturias, Extremadura, Ávila, Talavera. Este ano cambiamos o lugar das salidas e das metas, das dúas etapas, pero a idea é de pasar igualmente polos 4 concellos da Mancomunidade. A primeira etapa con salida e meta en Rianxo. Arrancará ás 4:30 da tarde do sábado cun recorrido de 89 km, donde viremos Caraboiro, subindo por Espiñeira, Escarabote, volveremos por Praia Xardín, pasaremos diante do Concello de Boiro, donde teremos o premio de meta volante. Seguiremos por Bodión, Cespón, en Taragoña collemos Cararrianxo outra vez, subimos Monte Palleiro, Isorna, subirán por Bexo e de volta a Taragoña volverán a subir Bexo pola outra cara. Chegarán á aldea de Imo, donde se disputará o segundo premio de montaña no merendeiro de Cruz de Abelán, e desde ali xa virán dereitos cara á meta. A segunda etapa de 89 km e medio partirá ás 10:30 do domingo dende a avenida do Malecón da Ribeira en dirección a San Roque, pasando posteriormente por Artes, Bretal e Espiñeirido en dirección a Xuño. Inclúe a suba a Molde xusto antes da baixada da Pobra, percorrendo as zonas de Cabío e do Campiño para retornar a Ribeira. Ademais do valor deportivo da proba, o presidente da Mancomunidade destacou o seu potencial como escaparate para dar a coñecer os recursos turísticos da comarca. O deporte para dar a coñecer o noso territorio e esta Volta ao Barbanza é unha oportunidade para a potenciación turística e gañar prescriptores entre os participantes e visitantes para que se desplacen aquí ao noso destino ca motivación non só da competición, sino tamén conocer o noso paisaxe e a nosa gastronomía, non? Tras as probas terá lugar a entrega de premios. Haberá trofeos para o primeiro na clasificación xeral en metas volantes e portos de montaña, así como para o primeiro corredor de primeiro ano, primeiro corredor galego e primeiro por equipos.